A mellora da seguridade viaria é o eixo da reforma da estrada que une Covas con Padrenda, no concello de Meaño. Aquí creouse unha senda peonil un treito de case 1 quilómetro, ao tempo que se creou unha pequena praza e outra zona de convivencia peonil. Unha intervención moi agardada, tendo en conta que a estrada é moi frecuentada polos clientes que se achegan aos distintos furanchos da zona. A principal obra que se fai aquí é mellora a seguridade viaria, tanto peonil como para vehículos. Esta é unha zona, Meaño no seu conxunto, unha das características é a gastronomía, e aquí é un punto de gastronomía. Covas é moi conocido por a zona de furanchos. Entón, o que queríamos é mellorar a seguridade viaria. A actuación supuxo tamén a construción desta rotonda na zona de Padrenda, eliminando así unha perigosa intersección. En conxunto, a reforma supuxo un investimento de algo máis de €500.000, financiada ao 70% pola Deputación de Pontevedra. Tengan unha inversión de casi €500.000, o 70% de inversión da Deputación de Pontevedra, o 30% do Concello. Que se fixo? Pois o que estamos facendo en todas as estradas provinciais que están en núcleos habitados, non? Pois sendas peonís, lugares de convivencia, espacios para as persoas. Esta non é a única actuación conxunta entre a Deputación e o Concello de Meaño. Nestes momentos tamén está en marcha esta outra reforma na zona de Covas. Tamén é un convenio 70-30 e humanizar, así quedaría a zona de Covas totalmente humanizada, a zona dos furanchos, e logo outro tramo sería en sí na Capilla San Angustia, que hai un tramo humanizado, podríamos humanizar o tramo na Capilla, en pedra, en losas de pedra creo que de 10, e este vial prácticamente quedaría totalmente listo. Neste caso, o proxecto ten un orzamento de case €290.000.